Que todos podan disfrutar dela, tanto os visitantes como os veciños. Creemos que contar con ela na terra de xente da xeración nós, pois primeiro unha reivindicación importante e por outra banda pois un agradecemento moi específico que temos á señora comisaria da exposición, a Maribel Outeiriño, que desde logo é un gustazo poder compartir hoxe con ela. Alcaldesa, por colaborar con la región, por recibirnos aquí y porque esta exposición, bueno, no sobraba en ningún sitio, pero desde luego en Castro Caldelas tenía que estar, por lo que tú has dicho, en cierto modo, que aquí hay una vinculación enorme de don Vicente, que fue el alma de la revista Nós, y hay una vinculación tremenda. Don Vicente quería muchísimo, escribió muchísimo sobre Castro Caldelas.